Buenos días. Vigo é a grande cidade industrial de Galicia, non solamente de Galicia, sino do norte de España, xunto con Bilbao. Unha cidade industrial que durante moito tempo viu empobrecida a súa industria por unha falta de atención por parte das administracións públicas. Desde Marea estamos decididos a acabar con isto e pensamos que agora é un bon momento para lanzar propostas de futuro para a cidade e para a área metropolitana. Desde Marea pensamos que é fundamental a creación dun parque europeo, un grande parque europeo de automoción de carácter eurorregional, que teña Vigo como a súa sede principal, que cree sinerxias a nivel internacional e que, nutrido de fondos tanto de carácter autonómico como de carácter estatal como de carácter europeo, se dote dun fondo público-privado de 400 millóns de euros con dúas finalidades. En primer lugar, o desenvolvemento do I+D+I ligado á industria da automoción, non á industria da automoción do futuro, sino á industria da automoción que xa é o presente. Neste sentido, en dúas liñas. En primer lugar, en relación a que ao desenvolvemento do coche do presente, non do futuro, a automoción híbrido e despois do coche automático, do autónomo. E en segundo lugar, como mediante a adaptación tamén dos procesos de robotización durante a produción industrial, é dicir, a adaptación da industria 4.0. O que temos analizado durante este tempo é que estamos quedando atrás por unha falta de estrategia público-privada que nos poña a vanguardia no desenvolvemento do vehículo híbrido e autónomo, e en segundo lugar estamos importando os materiais de industria 4.0. Non se está xerando aquí coñecemento para a robotización do proceso de produción e non se está fabricando con ese coñecemento todo o proceso de robotización, e pensamos que unha cousa e outra poderían facerse na área industrial de Vigo. En segundo lugar, queremos que se creen a partir de aquí, con este plan, sinerxias entre as factorías principais e a industria secundaria. E en terceiro lugar, queremos unha adaptación da formación profesional pública en tempo real ás novas necesidades do sector. Nós non queremos que a robotización leve como consecuencia e o cabo tecnolóxico leven como consecuencia o despido de traballadores. Queremos a súa reciclaxe, queremos asegurar o relevo xeracional. Con relación a isto, hai unha segunda pata que queremos dicir, e é a pata das relacións laborais xustas. Nos consideramos que é bon para Vigo e a súa área metropolitana que as condicións laborais de todo o sector da automoción señan xustas, e por iso reclamamos unha mesa galega da automoción que estea participada polo clúster da automoción, polos sindicatos, pola patronal, polas universidades, que teña como finalidade tamén o establecemento de unhas condicións laborais xustas. En segundo lugar, deter as condicións de precarización laborais que se están vivindo neste momento en toda a industria da automoción, e en terceiro lugar, a aplicabilidade do convenio de empresa a todas as empresas do sector, non solamente as principais, sino tamén aquelas que son subcontratadas hoxe mediante empresas multiservicios que o que están facendo é deteriorar a calidade de vida dos traballadores e das traballadoras de Vigo. Todo isto con que obxectivo? Miren, a creación de 30.000 postos de traballo. Estamos agora mesmo no emprego industrial en Galicia con 170.000 persoas traballadoras e creemos que nunha legislatura con esta estrategia se pode chegar aos 200.000. Non estamos falando de utopías. No ano 2008 o emprego industrial en Galicia tiña 210.000 traballadores e traballadoras. Ni siquiera estamos falando de recuperar todo o emprego de 2008, pero estamos falando dun plan de investimento que suporía polo menos a recuperación sustancial dos postos de traballo perdidos por a falta tamén de competitividade, porque as administracións non apostaron hasta agora polo desenvolvemento do polo industrial de automoción na área metropolitana de Vigo.